Galicia, ya llegó el veranito en Galicia, ya llegó el veranito en Galicia, ya llegó el veranito en Galicia. Infórmase, por favor, os usuarios da praia. Por favor, por última vez, saian da agua, que son as 3 da mañá e está a orballar. Está falando comigo? Señora, é vostede a única persoa que queda na praia. Que, de feito, non sei para que estou usando o megáfono este. Veña, fora da auga. Que non podo marchar, xa lle dixen 7 veces, non podo marchar hasta que veña o meu marido, que ten el as chaves do coche. Oh, paciencia. Vale. Vou ir buscar un bocadillo da miña nai. Cando volva, non a quero ben aquí. Vale? Sí. Fora da auga. Dios mío. Mierda, puden ya haber encargado un bocadillo para min, que parece que me está entrando a fame. ¡Epe! ¿De dónde ves, Pepe? Que me pasa? ¿De dónde ves? Ei, Ai, México. botamos un parchís. Apetece-che? O qué? Parchís. Que parchís? Apetece-che? O qué? Se apetece botar un parchís. Como vou botar un parchís? Trasfollar xa nada, claro. Ay, que ese está aquí. Antonia. Cariño, Dios, mira que luras hai ahora, Lástima dun troel ahora para coller as luras. A lura é riquísima, o que lle guste. Eu prefiero un encar de limón, pero o que lle gusta a lura é rica tamén, cariño, Dime, Antonia, cariño mío. con que falas? Pero con quen levo 20 anos casada? Chamarei a ti cariño, Que non? terá que ver tamén tú, nai me dice, ai, meu fillo, e non me pode ni ver delante, la cabrón. E a túa nai... Dille a túa nai que non me fale cando me cruce polo pasillo, que non me hable. Atende. Mira, non será mellor ir salindo da agua, que eu estou empezando a arrujarme xa, Arrujada xa viñas, Antonia. Arrujada que tes unhas patas de gallo que parece un camión de Coren, Antonia. Mira que és bruto, És bruto, bruto, Non bruto. sei se me darei levantado. Está pareante. Chama o helicóptero, hai que chamar o helicóptero. Ou me poñer así, Ceci. A ver, o que é tarde, Paco, vamos para casa. Como vamos ir para a casa? Antonia, como vamos ir para a casa nesta hora? Nesta hora, a esta hora, é sempre a xente, cando... Ostras, estou na auga, carai. A xente, cando marcha da playa, sempre dice esta é a mellor hora para estar na playa. A xente Sí ou non? di esta é a mellor hora ás 8 da tarde, non ás 3 da mañán, Paco, que son as 3 da mañán. Bueno, non lle metas a matemática, que o caso é que aguantamos aquí non pasa nada. Veña, aguanta, Antonia. Aguanta. Estamos a 16 de septiembre. Sí. A auga está congelada. Está Que- congelada a auga. Esta auga, a canto estará esta auga? Non sei, 10 graus. por aí. 10 grados. Eso para un de noia é auga quente como a caldo. 10 grados. Pa un... Unha vez fun á playa a Portosín e vin a unha auga bañándose. E dixo, el, ai, perdonen, caí. Ai, Antonia, Antonia. Veña, Paco, acabouse, vamos para casa, veña, vamos. Que no, Antonia, aguanta un pouco máis. Aguanta un pouco máis, pero que xa non me acorda porque estamos aquí, Paco. Recorda, levamos 3 meses aquí na praia, que? Facendo que? Non sei. 3 meses. Esperando a que chegue o verán. Hasta que veña o verano nos movemos de aquí. Pero é que ao mellor este ano igual non hai verán. O que dices, Antonia? Verán houbo sempre en Galicia. Sempre houbo verán. Menos na Mariña Lucense, no resto houbo verán sempre. Sempre houbo verán. Sí ou non? Sempre houbo verán.
A ver, che digo unha cousa. Estamos aquí molestamos a alguén? Aquí non molestamos a ninguén. A que molestamos? Non molesta, non. Que tal? Ainda está vostede aquí ou que? Que eu teño que quedar aquí ata que marchen, que teño que estar atento de que non afoguen vos dous. Pero como vamos a afogar? Si levamos 2 meses e 3 meses aquí na praia, non afogamos en 3 meses, vamos a afogar ahora? Entón saben nadar. Se saben nadar. Perdón, que me pregunta? Que se sabe nadar? Eu? Sí. Eu? Se sabe nadar, vostede? Sí, que día hoxe? Xoves. No, pola semana non. Pola semana non. No, pola semana non. No. Pola semana non. Fin de semana, sí, pola semana. Non sabe nadar, Antonio? Eu non. Non sabe facer nada. A ti tampouco. No, bueno. E ti? Quen? Ti? Eu? No, el. Ti. El. Eu non. No, el Ti. si sabe Tú, nadar. eu. No, eu, que se sei Eu. nadar eu. Ti non. Pepe, cala a boca, ti sabes nadar. Eu que vou saber nadar. Non sabe nada. Usted é socorrista, non sabe nada. O sea, un socorrista e non sabe nada. Para o carro, porque tamén tampouco Roberto Vilar sabe falar galego e traballa na galega. Por aí no, Por aí no. Que dixeche? Que traballa na galega. Gallega. A ver, é que para ser socorrista non todo é saber nadar, hai que... Non axuda, cuidado. Bueno. Usted se presenta para socorrista no currículum meto, Bueno, sí, que sabe sí, nadar, axudar, axuda, sí, pero, bueno, hai que ter outros talentos. Ten outros talentos. Eu teño outros talentos. E, por exemplo, Ser o sobrinho do alcalde. preparada. Que preparada ven a juventude hoxe en día e teu sobrinho 20 anos e ainda non sabe liar un porro. Parece normal. E entón, señor, pregunto meu, se nós afogamos, que vai facer usted? A fogo está jodida. Por que? Ostras, porque tú querías te incinerar, pero vas a estar pollada, non vai arder. Que és tonto, Non non vas arder. Ostras, iso sí que é un lío, Que tes tonto? Mire, Se afogamos, que fai? pois se afogan o que fago é mangar esas colchonetas pos meus sobrinhos. Aí está o funcionario. Anda ao carto, como a Paquirri. Non, como carto. A min o contrato rematoume o 1 de setembro. Eu estou aquí por inercia e boa fe para que non afoguen. A ver, ata cando van quedar vostedes dous? Nós xa lle dixemos, non nos movemos da playa, levamos desde o 1 de xuño, non nos movemos daqui hasta que veña o verán. Dou fedes. Nós, hasta que veña o verán, non nos movemos. E ha de estar a vir, tampouco creo eu que... Pero se verán está xa a piques de rematar. Estás como as vellas, joder. As vellas tamén, o 20 de maio xa están. Ai, o verán vai alá. Ahora xa van para baixo os días. Vayas a la mierda, señora. Non veo verán aínda. Non ve, nos levamos, cantos anos levamos veraneando aquí? 15 Nós levamos anos? 20. 20. Levamos 20 anos veraneando aquí en Ribadeo e vimos o sol un día. Un día... Mire, o verán son 3 meses. Isto xa está para acabar. Vamos a ver se estou eu loca agora. Vamos a ver, hai 4 estacións, non? Porque digo, a ver se estou loca. Otoño, Otoño. invierno, Invierno. primavera e verano. E esdrújulas. No. Pero vamos a ver, ten que haber as 4 estacións. Aí ten razón, Pero Antonio. o verano non veu. Claro, eso non pode ser. Iso é como se houbera unha verbena e non houbera unha cantina na verbena. Bueno, pero agora, co da pandemia, están saber cousas que nunca se viron. sí? Mira, a panorama na casa, o combo dominicano cobrando entrada. O como dominicano cobra entrada. Cobra entrada agora. Pero a culpa non é deles, É de quen a culpa? A culpa é de quen lles dá pan habendo merda. Paco,
Dime, Antonia. Chegou o verán. No, chamas amencer. Sabes? Chámase que abro o día. Amencer. En galego, solpor. Digo eu. Non son o verán. Son eu. Deus. Deus. Eu flipo. En Galicia é máis fácil ver a Deus que a ver o verán. E que quere Dios? Falalle así a Dios. Falalle así a Dios. É que non sei, nunca Falalle falei igual, con ele. igual que lle falas a Pilipampín, falalle a Dios, igual. Ela como lle Pero fala? habrá que falarlle con educación. Por falalle ti. Déxeme falar a min que ahora ando con xente moi importante. Aló. Ostra, outro día estuve tomando café con un chaval que é cuñado dun que xoga ao pádel con Paco Lodeiro. Ela Paco Lodeiro xoga ao pádel. Paco Lodeiro ten o conocimiento todo. Tuvelo na televisión, parece que non é ben, pero cruzou o semáforo solo o outro día que o vin eu. Tengo un programa ahora que é. Oixe, tú viste o programa, está así? Aí dice, atrápame si puedes, se fai. A ver, pero queren calar un pouco que está falando Dios e non lle están facendo nin caso. Da verdade. Deus, perdone Deus, porque, Deus, díganos. Ide para casa, que non vai vir o verán. No verán, pero vamos a ver, señor Dios. Aquí hai 4 estacións. Contalle das estacións. Hai 4 estacións. Contalle das estacións. Otoño, invierno, primavera e verano. Hirdrújulas, hirdrújulas. Que muller máis repugnante. Deixe de repetir iso. Que eres pesadiña, eres pesadiña. Dicíame tú, Ana, aí la niña simpática, la niña cásese con ella. Vai esa merda, señora. Perdone, majestad. Mire, que estamos aquí esperando que veña o verán, porque como veu xullo e agosto malo, dixemos nós, ostra, ahora en setiembre ben bom. O verán non son matemáticas. Pode vir un verán malo. Non é que teña que vir. Así que, ide para casa. Vale, Dios, recibido. Cambio y corto. Tú sí que sabes falar ca divinidade, sí, señor. E Deus, unha cousa, delle un saúdo grande a Maradona. Desde que subeu, ainda non ven dormir. Ala, listos. Aquí nos... Que pasa? Tivo que vir Dios a dicirlles que marchasen para casa. A mí non me fai un caso, tivo que vir él mismo. A mí dame igual o que diga Dios, Xa te digo, así dame igual porque eu son atea. Atea. Que atea? Ai, atea. Vegana. O que tú é vegana. Atea. Pero fixámonos veganos por necesidade. El ahora diz que non pode ver aos animales sufrir. Entonces mata as galiñas tapando os ollos. Nas da matao estamos comendo lechuga seguido, claro. Fixámonos veganos. Bueno. Ai, Dios. Aí quedan, que por ali penso que ven o meu relevo e a mí xa me toca marchar. Ven o relevo, o qué? Ven o relevo meu, cara. Ala, pórtense ben, Chao. Venga. Veña, ata logo. Allá por aí adiante. Que carallo, Pepe, a mí estaba empezando a coller o frío, É así xa? Ostras, Antonia. Hola. Que facedes aquí? 3 da mañá e ainda estades aquí tirados. A que esperades? Antonia, tuve un accidente de trailer do Combo Dominicano. Ai, mi má. Non se ve. Como se nota que non salises daqui en todo o ano? Paco! Estou así porque fun a Tokio. Hasta o relevo do outro.
No, pero está ben de campeón, Este é o relevo do Socorreta. Debe ser do turno de día que lle pegou o sol, fuerte, Sí. Onde pasaría o verán esta señora, Pois claro, como xa che dixen, pois sino en Tokio, Non me mire para as pernas, por favor. e vin aquí con un bronceado que flipas. Pero si Tokio non existe. Non hai tal Tokio, nin tal Tokio, nin Tokio, nin Ai, Tokio. mi madriña. A ver, E que tal en Tokio? moi ben, moi ben. A ver, eu prefiero co Rubedo, Hombre, Pero eu fui a Tokio, collí un pouco de bronceado, jarei unha medalla e xa vin pa aquí pa sacarvos da playa, meu. eu Que digo sodes unha uns cousa. pesados. Eu estuve en Ribeira. Conoce Ribeira? Algo me sona. quero Estuve en sonar. Ribeira. Hai o doble de educación que en Tokio. O doble de educación. O doble. A ver, Que dis que ganou unha medalla? O mellor ganou unha medalla ao mérito civil, ou ao mellor porque rescatou a moita xente. O japonés afoga moito porque entra na auga co ollo cerrado. E afógase. No. deixa de facerme a pelota, e salir de ajo, xa son horas, Já viste diso o reloj, que horas son? Que hora é? 3 da mañán. Pepe, outra que non sabe nadar. Pero cantos sobrinhos ten o alcalde, coño? Bueno, o que me faltaba por oír. A ver, vouche dicir unha cousa. Os negros como a min, nadar non é o noso O fuerte. negro non flota, Antonia. Non é o noso fuerte, flota, as cousas non é como flo- son. non é Pero flo- nadar, algo sei, eu poño os manjitos e Ai, vamos. nadar sabes. Pois ao mellor o que non sabes é saltar lista. Non vayas de lista, Mira, o que me faltaba por oír. Non vayas de lista. Non vayas de lista, a ver se o que che vou a facer saltar a ti é os dentes. Veña para fora. Veña para fora, porque xa me estou calentando. Antonia, que se quenta. Vou baixar daqui e todo. Vámonos para casa que vai empezar ahora a Liga dos Cantantes Extraordinarios. A ver se me dá tempo de tirar a televisión na horta. Veña, para casa, e non me saquedes o genio, que é o que me faltaba. Para casa, xa. Vai sacar... O genio, veña. O genio. Non queiras. En Ribeiro dice o genio. Genio. Claro. En galego genio. pode... En galego Bueno, Bo, da estás. Falo o mismo gallego que Roberto Vilar. En galego pódese dicir de alguma maneira, xenio ou genio, dependendo se o quer dicir ben ou mal. Como sea, pero non mo saques. Veña, pa fora. Eu se houbera un xenio, que lle pediría de vos? Ou, se aparece agora aquí o xenio, pídame un deseo. Que pediría? Non sei. A ver, con que me sorprendes, dismo, deseo baste, Tú que pedirías, Antonio? Ou non estar no guión, claro, non sei. Non teño de todo tampouco, sei. Sabes que me gustaría ver unha cousa que nunca vi? Pediríalles, se pudera facerlo. Faríame ilusión. Ver algo que non veo naide nunca. Un gitano fillo único. Bueno, eu non sei que tanto se queixa a xente de que non houve verán. Se só choveu unha vez. Empezou 1 de xuño e acabou o 31 de agosto. Pero foi unha vez sola. Que aquí en Galicia tamén somos moito de queixar, non sei? Porque meu cuñado foi de vacacións e díxome que non pudo ir ni un día á praia. Vale que foi a Extremadura, pero que non nos confunda a geopolítica. Eu po ano arranco, eu non quedo outro verán aquí en Galicia. Eu po ano ir pa sitio para tranquilo, estou farto de ruidos. Quero ir pa Noruega, pa Suecia, pa Afganistán, un sitio tranquilo, que sea como os programas da tarde da Gallega, que nunca pase nada. Tonight show. Just watch me.